E hoxe marchamos cunha reportaxe sobre o can de palleiro, unha raza autóctona de Galicia que cada ano que pasa vai gañando máis e máis aceptación. De darlle pouco valor a ser mascota de moda. O can de palleiro experimentou nas últimas 2 décadas unha evolución sorprendente, tamén no que respecta á súa poboación. Aínda que se mantén en perigo de extinción, a progresión do can autóctono de Galicia foi dos 100 exemplares a principios de século aos 2.500 actuais. É o resultado do bo traballo do club promotor desta raza. Que é plenamente funcional tanto para traballo como para a compañía e incluso para traballos de altas capacidades, como estamos vendo a día de hoxe co can ca cadela que se acaba de graduar na Garda Civil, por exemplo, con outra que acaba de ir para a Policía Nacional ou coa que se graduará como can de traballo para a ONCE para traballar con persoas invidentes. A maior poboación de can de palleiro corresponde á provincia da Coruña, como Neve, que esta mañá marchaba de Peiro en Culleredo pro seu novo fogar no concello pontevedrés da Lama. Veño a buscar para meu pai. Meu pai estuvo en México 50 anos e dixo que cando se xubilara o primeiro que quería é ter un can de palleiro. Entonces solicitámolo fai un ano. A demanda alta e a espera media para facerse cun exemplar anda polos 6 meses e o prezo dun cachorro pode superar os 350 euros. O can de palleiro deixará de ser considerada especie en perigo de desaparecer cando o censo alcance os 5.000 exemplares. Mentres tanto, a protección e promoción das distintas capas da raza contará coa axuda da Xunta, 20.000 euros ao ano ata 2028. Digamos, sentíndonos orgullosos da nosa raza de can e esperemos que cada vez haxa máis palleiros nas casas de todos os galegos e galegas.